A praza do Concello de Ribeira foi o lugar elixido polo colectivo Mulleres en Acción para celebrar unha concentración en solidariedade coa futbolista Jenny Hermoso pola agresión machista sufrida a mans do presidente da Federación Española de Fútbol, Luís Rubiales. A convocatoria está feita a nivel de Galiza para protestar pola agresión sexual que sufriu unha xogadora de fútbol por parte do presidente da Federación. Consideramos que, todo foi un despropósito, as excusas que deu este señor, o apoio que tuvo por parte do fútbol en xeral, xa a Asamblea da Federación na que dixo que non dimitía e revictimizou a víctima, facéndose pasar el por víctima, xa foi a gota que colmou o vaso. Dende o colectivo consideran que esta polémica que acadou xa a sona mundial serviu para visibilizar o problema do machismo estrutural que se ven dando no deporte, nomeadamente no fútbol profesional. Esta é a punta do iceberg, isto é o que viu todo o mundo e que, por tanto, non se pode negar, pero que somos conscientes de que o machismo, a prepotencia ou a impunidade por parte dos dirixentes do fútbol, pois está presente continuamente e quen máis o sufren son as nenas que queren xogar. Entón, pensamos que o fútbol necesita, sacar a toda esa xente de aí e feminizalo. Rexeitamos o machismo, a misoxinia que existe no fútbol. Pensamos que este tema serviu para visibilizar un pouquiño o problema. Numerosas persoas, non só de Ribeira, senón de todo Barbanza, secundaron a convocatoria do colectivo e achegáronse ata as portas do Concello ribeirense para amosar o seu rexeitamento a esta acción, para que exixen consecuencias inmediatas.